Bueno, e gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa na que queremos informar dos acordos tomados na Xunta de Portavoces que imos a celebrar e que, basicamente, centrouse na aprobación do calendario de comparecencias dos membros do Goberno galego, das deputacións provinciais e dos organismos autónomos que van ter lugar nos vindeiros días na Comisión Terceira para dar conta dos orzamentos dos respectivos departamentos de cada un deses comparecentes. Unhas comparecencias que xa darán comenzo o vindeiro xoves, o 23 de outubro, ás 10 horas, comezando, como é habitual, co Conselleiro de Facenda e que rematarán o vindeiro 3 de novembro coa presencia dos distintos responsables dos entes públicos da Administración galega. E todo isto, e quero aclaralo, a pesar de que a oposición tentou hoxe bloquear eses orzamentos votando en contra da aprobación deste calendario, porque parece ser que non chega, non basta con deixar a España durante 3 anos en orzamento, que tamén queren estender ese modelo a Galicia, supoño que por consideran especialmente exitoso. Coa entrada no día de hoxe no Parlamento de Galicia dos orzamentos da Xunta para o vindeiro 2026 iniciamos unha tramitación que nos levará ata a súa aprobación a finais do mes de decembro para cumprir co obxectivo ao que xa estamos plenamente acostumados os galegos de que Galicia poida iniciar o 2026 con novos orzamentos aprobados en tempo e forma. Unha situación totalmente oposta a que sufrimos a nivel estatal, cun goberno débil e sen o apoio parlamentario suficiente para sacar adiante os orzamentos do Estado. Orzamentos prorrogados dende o ano 2023 e que atendían a proxectos e actuacións vixentes na pasada legislatura que, por suposto, quedaron totalmente desfasados para as necesidades actuais da sociedade española. Galicia voltará, polo tanto, a ser un novo exemplo a nivel estatal ao tramitar e aprobar os seus orzamentos en tempo e forma. Unhas contas que, como xa se dixo, acadarán a cifra récord de 14.240 millóns de euros, 14.240 millóns de euros, dos que 3 de cada 4 euros se destinarán a gasto social, sanidade, educación, políticas sociais e emprego, e que ao mesmo tempo resistan unha suba do 3,1%, por enriba, por certo, da suba do 2% dos gastos totais recollidos nos orzamentos. Pero, como creo que dos pormenores do orzamento xa ten falado ampla e profusamente o Conselleiro de Facenda, ídeme permitir sequera unhas breves reflexións sobre as contas da Xunta para o vindeiro ano, xa que non puiden estudialas aínda tan en profundidade como parece que fixeron os representantes da oposición. En primeiro lugar, moi destacable, pareceme fundamental, a rebaixa do paro prevista para o vindeiro ano, do 8,3% previsto para este 2025 ao 7,8% no 2026, continuando ese bo camiño de creación de emprego na comunidade galega que levamos registrando nos últimos anos. E, ao mesmo tempo, o noso Produto Interior Bruto incrementase un 1,9%, un dato por riba dos avances feitos tanto a nivel dos países da zona euro, que teñen previsto un crecemento do 1,4%, como do conxunto da Unión Europea, da Europa dos 27, para que está prevista un 1,5% do crecemento do PIB. E todo isto, e quero destacalo, aderezado cunha nova rebaixa de impostos para colectivos sociais desfavorecidos como son as familias monoparentais, para a formalización de contratos vitalicios, para o cuidado dos nosos maiores, para a compra de libros e material escolar, para os enfermos de ELA e as súas familias ou para os afectados pola vaga de incendios que sufrimos este verán. Repito, familias monoparentais, familias con maiores e escolares ao seu cargo, familias e enfermos de ELA e afectados pola vaga de incendios. Eses colectivos aos que PSOE e BNG califican como os ricos. E todo isto, por suposto, mantendo as rebaixas fiscais da que xa gozamos os galegos nos anos anteriores. E xa para rematar unha pequena reflexión sobre as primeiras valoracións feitas, por certo, polas persoas que me antecederon nestes micrófonos, os portavoces de BNG e PSDG. En primeiro lugar, entendemos perfectamente que o BNG cualifique as contas como as de un goberno sen proxecto de país, literalmente. Sobre todo se as comparamos co proxecto de país que les defenden despois de que pasaran a súa semana de gloria protagonizando 3 situacións que identifican claramente cales son os obxectivos e fins do BNG. O primeiro, a foto da vergoña cos ordeiros de ETA en Bilbao. O segundo, chamando fascista a recentemente recoñecida como Premio Nobel da Paz
María Corina Machado, e o terceiro, e para poñer a guinda que faltaba, o documento feito público polo Partido Marxista-Leninista que tutela o BNG, no que chama a axitar e crear tensión nas rúas galegas, traendo a nosa comunidade unha versión galaica da cal e borroca, por desgraza dos galegos que sufrimos habitualmente as algaradas e desfeitas que acompañan habitualmente este tipo de concentracións como cadas polas organizacións satélites do BNG e da UPG. En segundo lugar, resulta paradóxico que os socialistas galegos teñan a desfachatez de criticar os orzamentos da Xunta cando o seu goberno, o de Pedro Sánchez, leva desde 2023 cunhas contas prorrogadas e sen atender as demandas de novos investimentos e programas imprescindibles para a sociedade española actual. Pero é que o seu descoñecemento ou a mala fe que amosan seguramente as dúas xuntas levos a criticar, por exemplo, unha rebaixa dos investimentos previstos nestes orzamentos cando é público e notorio que a finalización dos fondos europeos é a causa fundamental deste descenso dos investimentos, que gracias, por certo, ao esforzo do goberno galego se manterán nunhas cifras máis que aceptables e, por suposto, cun incremento do 3,3% se excluímos eses fondos europeos de anteriores orzamentos. En definitiva, estamos diante duns novos orzamentos da Xunta, presentados en prazo, que dotarán a comunidade galega dos fondos económicos necesarios para que, a partir do 1 de xaneiro, poida seguir medrando e creando emprego, como viu facendo nos últimos 17 anos cos gobernos de Alberto Núñez Feijóo e de Alfonso Rueda. E pouco máis que engadir en relación a este tema. Un último apunte, se mo permitides, que é para felicitar a nosa compañeira, a diputada María Deza, que acaba de anunciarse o seu nomeamento como directora da Axencia Galega de Infraestructuras. Sempre unha boa noticia para este grupo que algún dos seus membros sexa chamados a altas responsabilidades dentro do goberno galego. Será sustituída no plazo máis breve posible polo seguinte membro da candidatura, que é Moisés Rodríguez, a que lle damos tamén a benvida. Saudamos que se incorpore canto antes, porque creo que temos unhas semanas de traballo intenso por diante, na que seguro que podrá aportar o seu grao de arena. E máis nada, agradecervos a presencia e non sei se hai algunha pregunta que supoño que a estas alturas xa teredes todos máis que claro o que ten que ver cos orzamentos. Nada, verdade? Pois moitas gracias e vémonos no pleno.